pero ven incluída no seu libro Pola Rúa dos Versos. Encontrei 4 xugantes que gustaban devorar nenos de cabelos loiros cociñados no xantar. Un exército de ananos con branca barba longal, todos con puchas de pico e o seu traxe singular. Encontrei un sapo concho que corría máis no andar, unha lebre preguiceira que con el ia apostar. Unha bruxa con verruga que nos quere enfeitizar e 2 irmáns e outros nenos perdidos nun carballar. Un esquío e máis un coello, un boi, un oso, unha rá, un dragón con la varada que nos quere chamuscar. O monstro das 3 cabezas e unha serea no mar, exércitos de fantasmas que ninguén van facer mal. Traves de ouro ben guardadas por las traves de Alcatraz. Encontrei peronas finas na cova de Alibaba e lámparas misteriosas que os xenios van despertar. Encontrei o que vos digo. E máis podía encontrar, porque coleres un libro 1000 mundos podes achar. Bravo! Ahora Erika, Alex y Carlos van a recitar una poesía de Rafael Alberti, titulada La niña que se va en marcha. De calamar. ¡Qué blancas tus manos, niña! Que te vas sin suspirar. ¡Ay, niña, no te las manches! La tinta del calamar. ¡Qué blanco tu corazón! Y qué blanco tu mirar. ¡Ay, niña, no te los manches! La tinta del calamar. E non saibas que facer, colle un libro, meu amigo, todo pode suceder. Imagínate voando nunha alfombra, imagínate cruzando o ancho mar, imagínate cun can saltando a corda, imagínate